Antonio, xa sabes que pasou, non? Apodreceron as vides coa chuvia. E quedamos en uvas, e trouxen unhas australianas. Foi de un hostiazo que me metí coa solideira. Ah. Unhas australianas. Sí. Sí. A ti dache igual fruta que verdura, que... Dime onde están as australianas que me las papo. Ven comigo ao xardín e chasamos o vello. Onde están as asturianas? Onde están? Cálmate, Antonio, que primeiro hai que esfollalas. Primeiro hai que esfollalas. Oh, non, me claro. Hai países avanzados, hombre. Moito temos que aprender aquí, porque aquí primeiro hai que invitarlle a un café ou falar con ela. Antonio, creo que te confundes. Estou falando de uvas. Como es de aquí, se botaron a perder, trouxen uvas australianas. Aquí están a orear. A orear. É boa uva, carallo. Agora, o que hai que facer, primeiro, esfollar os acios. Esfollar os acios. A mí, como non me falas en gallego, non te entendo. Os racimos... Quitarlle as follas aos racimos, por Dios, que vas apretado e non podes nin falar. A traballar. Ese último. É mellor que me leve Dios. Traballar. Bueno, preparados, que vamos con forza. Esto creo que vai ser un traballo pa... ¡Tucho!